Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos a Sempre en Galicia, este programa que pertenece ao Patronato da Cultura Galega e que conta cos auspicios da Xunta de Galicia. Temos en Montevideo 20 grados hasta a hora da mañán, os teus están algo nublados. Na capital de Galicia, en Santiago, teñen 18 grados e a esta hora está chovendo, como non podía ser de outra forma, en Santiago de Compostela. Que raro. Moi bons días, Ana. Hola, bons días. Pois Ana Lorenzo está aquí comigo hoxe, aquí neste programa de Sempre en Galicia, que empeza desta maneira. O conocido e respetado historiador Xosé Manuel Núñez Seixas, no seu libro Os inmigrantes imaxinados, a identidade galega en Argentina, dedícalle un extenso traballo á marxinación social dos galegos na sociedade de acollida. Comenta Núñez Seixas como unha figura de teatro como o actor Fernando Iglesias Tacholas sempre estuvo alerta a esa caracterización negativa no chamado no teatro e comedia bonaerense en personaxes galegos que, por autoodio, moitos emigrantes admitían como propio. Polo contrario, nas obras de Varela Buxán, a xente vía salir retratada con dignidade e facíalle lembrar a súa terra en un ambiente popular onde o galego era tratado como torpe, tacaño, burdo, analfabeto, etc. Todas as vilezas posibles xurdían na calle Corrientes. Como podían os galegos identificarse cunha patria como España cando moitos dos seus fillos renegaban dos galegos? En 1994, o doutor Antonio Pérez Prado presentou unha denuncia por racismo contra o libro máis vendido naquel intre na Argentina e do que era autor Pepe Muleiro. Era unha compilación de chistes despreciativos e racistas donde se descubría unha saña sementada contra os galegos da Argentina e Uruguai como ignorantes. Vele aquí algún deles. Para enterarse do que di o cura, o galego vai a misa 2 veces. Un ovni aterrizou en Galicia, pero marchou enseguida ao non atopar vida intelixente. Unha muller dixo ao xuez que o seu violador era galego porque tuvo que axudalo. A lista, amigos, é grande e seguía a peor. Aseguraba Pérez Prado na súa denuncia
que estos chistes de galegos son burlas e escarnio que a xenofobia e o racismo usaron sempre contra grupos humáns diferenciados. Este libro, hoxe, por sorte desaparecido das librerías porteñas, compilaba moitos e vellos e inevitables bobadas, pero hai nel unha clara intención discriminatoria. Amigos, hoxe Galicia e os galegos están considerados como unha entidade nacional polo Estado español e pola Comunidade Europea, pero tamén pola cantidade de xenios, escritores, científicos, médicos e artistas que aportaron tanto ao mundo actual. Sin embargo, o libro que editou Planeta refléxanos como ignorantes e brutos. Claro, un ignorante pode pulirse, ilustrarse e chegar a realizar traballos que axuden ao patrimonio cultural humano. Iso foi o que fixo Galicia cos seus fillos. Pero os galegos de Pepe Muleiro, por certo, fillo de galegos, son irredimibles, mentalmente infradotados. Por iso este libro que denunciamos é racista. Non só viola os principios da convivencia con un país irmán, senón tamén os textos legales aos que todos debemos acatamento, a Declaración dos Dereitos do Home e, como non, as Constitucións Nacionales de España e de Argentina. A brocha gorda do desprecio sigue a golpear moi forte, pero agora en sentido inverso, cousa que tamén debemos de denunciar e de evitar, porque donde hai odio non pode haber nunca unha sociedade intelixente. A terra é xa irrecoñecible nos habitantes das vilas e ciudades. Galicia non está nas voces dos mandós, dos caciquiños, caciques, cacicós, nin nos importados modales dos máis finos socios de anacrónicos casinos, nin nos medios de comunicación social, nin na xerarquía civil ou na eclesial, nin nos campos de fútbol masivos e gregarios, nin nos chamados probos funcionarios, nin nos pseudocultos raposos e alleados que por aí adiante andan ciscados. Galicia está viva nas xentes populares, nas aldeas, nas tabernas, nos bares, nas estadas, nos peiraus e nas romaxes, nas ledicias, nas frustracións e nas aldraxes. Compre falar coa rede, co tractor e co arado, co que vive na terra, co que está emigrado, pra saber que vivimos e aínda non morremos. Hai que entender os ventos, os martelos e os remos, a lama e a troveza, a loita contra a vida, a nosa fala nai, negada e mal ferida. Temos que baixar o pozo da nosa propia dor e facer unha patria de esperanza e amor. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 24002739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Amigos, Rosalía de Castro visitou Muxía en 1853, invitada pola irmán de Eduardo Pondal, que tamén se chamaba Eduarda, que xustamente alí había de encontrar a morte de tifos, por medio do tifos. Rosalía cántalle así a Muxía. Ramos de flores parece, Muxía das altas penas, con tanta rosa espallada naquela branca ribeira. Fai só uns días, o segundo domingo de setembro, celebrouse a romería da Virxen da Barca en Muxía, festa, por certo, de interés turístico. Moitos romeiros, igrexa nova, crego novo, é unha filla que está dando moito que falar non só en Galicia, senón que estende os seus tentáculos hacia a nosa América. Ela é unha escritora nova, Rosalía Fernández Rial, licenciada en Filoloxía, doutora en Didáctica das Linguas e Expresión Dramática, que está hoxe con nós aquí en Sempre en Galicia. Rosalía, moi bons días e benvida a este programa desde América. Moi bo día, encantada de establecer esta conversa transatlántica con vos, é un placer, moitas grazas. Rosalía, fai pouquiños meses, un par de meses aínda, presentaches o teu último libro de Centeo e Durmideiras, na compañía dunha escritora tamén amiga nosa, Yolanda Castaños, que foi Premio Nacional de Poesía. Contanos un pouquiño como foi esa xuntanza. Pois a verdade é que foi unha xuntanza fantástica. Yolanda é unha persoa moi querida e moi admirada por min e penso que por prácticamente todas as poetas galegas, non? Porque actúa moito tamén como embaixadora e sempre pois está disposta a compartir versos e a compartir experiencias coas poetas máis novas e coas poetas galegas en xeral, non? Entón ela tivo ben facer o prólogo do libro e a verdade é que esa primeira presentación na Coruña pois foi fantástica porque, ela a verdade é que estivo moi xenerosa e brillante na presentación e logo pois preparei unha actuación, un espectáculo con acordeón e con sintetizadores e con música para a segunda parte e a verdade que moi ben, que o público recibiu moi ben e que foi non podía imaginar mellor inauguración, mellor apertura para o singrar dese Centeo e Durmideiras. Eres unha muller multifacética, non? Teatro, toca o acordeón, escritora, poesía, ensayo, teatro, eu que sei, 1000 cousas. Pero dime unha cousa, tamén fai pouquiño tempo acabas de recibir o premio de teatro Vidal Bolaño por a túa obra Fora de Campo. Contanos como foi eso. Sí, a verdade é que foi unha alegría moi grande recibir este galardón porque está especializado ademais en teatro dirixido ao público adolescente. Eu son profe de secundaria e a verdade é que tiña moitas ganas de escribir teatro que se ven a literatura xuvenil. Eu penso que vale, por suposto, non? Para todas as idades, sí que é verdade que tiña como ese público así receptor cando escribía na cabeza, non? E fixo especial ilusión porque, despois de tanto traballar con eles no día a día e de captar un pouco o seu vocabulario tamén, sobre todo a súa maneira de ver o mundo, pois para min foi un proceso pois moi enriquecedor escribir a obra. E a min, sempre me gustou moito o teatro, tamén estudei bastante artes escénicas e sempre me atraeu. A verdade é que mesturar esa parte da escrita coa escénica e tamén con ese labor docente e coa arte en xeral, porque é unha peza na que as artes plásticas, por exemplo, están moi presentes, pois a verdade é que para min foi un proceso, xa che digo, moi enriquecedor, que non podía ter mellor final, mellor desenlace que ese premio Vidal Bolaño. Rosalía, como te sintes máis cómoda, escribindo en galego ou en castelán? Eu penso en galego. Por tanto, o primeiro impulso para min sempre é escribir en galego, non? Penso en galego, falo galego no meu día a día prácticamente todo o tempo, non? É ben certo que eu creo que temos algo moi enriquecedor, que é que eu, se cambio de lingua a escribir,
porque Claro, temos a fortuna de ser bilingües, casi diría trilingües, non? Porque gostei o portugués tamén, así de natureza, simplemente por nacer en Galicia, pois temos esa sorte, non? De combinar as tres linguas. E a verdade é que eu cando cambio de lingua a escribir, se escribo en castelán, teño un ton diferente, non? É dicir, percibo matices na maneira de escribir. E iso, para min, pois é... sí, moi enriquecedor, non? É algo que penso que non todas as escritoras, ou desde logo as escritoras ao mellor que son monolingües e non teñen esa opción de escribir en dúas linguas, ao mellor non experimentan, pero para min desde logo é un cambio radical, e supón pois sí, unha diferencia incluso de estilo, de vocabulario, de referentes, porque cando escribo en galego pois teño comigo na cabeza de alguma maneira a Rosalía de Castro, a Manuel Antonio, e cando, si algunhas veces por algún encargo ou por, bueno, por circunstancias escribo en castelán, pois teño o mellor máis na cabeza a Lorca ou Alejandro Pizarnik, que ao final ese vocabulario, ese xeito, eses universos, pois tamén se van desplegando de outra maneira, non? Porque ao final, pois, temos distintas culturas convivindo e para min pois é moi positivo, non? E a verdade é que me gusta moito esa conxugación. En que lugar, Rosalía, podemos situar a Portugal, tendo en conta que a Escola Oficial de Idiomas, da que formas parte, tamén concedeuche o seu premio RIMAR. O portugués como entra dentro dese mundo lírico do galeguismo? Pois a verdade é que para min o portugués é a porta ao mundo do galego, non? De algún xeito, podería definilo así, porque é casi imposible, non? Se pensamos, isto non é porque temos asumido, pero realmente se pensamos que temos unha lingua dentro que podemos non estudar e que realmente xa estamos falando, é impresionante, porque nós cando saímos das fronteiras en as que vivimos, prácticamente non hai fronteira, non? Pero se atravesamos o Miño, de repente estamos noutro país a nivel xeopolítico, e non obstante, pois estamos falando a mesma lingua, non? Claro. Entón, a min gustaba moito pensar tamén na tradición galego-portuguesa das cantigas, por exemplo, non? E pensar como o galego-portugués, que ao fin de contas foi o galego, a orixe do portugués tamén, pois como o galego e o galego-portugués son en grande medida a orixe tamén da poesía en grande medida, non? Hai que pensar que na Idade Media era a lingua da poesía, o galego, non? E para min esa idea, non, do portugués como código que nos abre a porta ao mundo, pero tamén do galego-portugués como lingua oficial da poesía, ou como lingua, como canle casi da poesía históricamente nesas cantigas de amigo tan excelsas, tan sublimes, pois a verdade é que me parece moi poético, moi literario e sobre todo que nos abre as fiestras ao mundo, que é o máis importante, non? Rosalía, podemos dicir que a túa entrada no mundo lírico galego, na poesía galega, entra por medio da revista Lumieira? Sí, para min a verdade é que Lumieira foi unha porta tamén, falando de portas, aberta ao mundo, non? Porque é certo que eu sempre escribín desde que lembro uso de razón, e sempre, pois, non sei, sempre o meu imaginario ia na liña da linguaxe poética, e foi, sí, nun acto en Carballo en que lín uns poemas cando empezamos a falar da posibilidade, estaba daquela Farruco de presidente de Lumieira. Sí, gran amigo meu, ademais. Ofreceume, pois, nada, estivemos así falando, eu dixen que tiña os poemas, leunos, e efectivamente, pois, foi unha porta para min, pois, imprescindible, non? A veces, os pequenos detalles das persoas máis cercanas, os pequenos, as pequenas convivencias locais, pois, acaban facendo que, sí, prendendo, digamos, aí unha pequena fogueira, lumieira neste caso, non? Que logo che dá esa opción de expandir isto por outros territorios, non? Entón, a verdade é que eu estou moi agradecida e sempre estarei, non? Porque penso que ao final todas as carreiras se fan de pequenos pasos e ese por min foi, pois, un paso inicial imprescindible, sin o cal, pois, ao mellor non terían vidos seguintes.
Rosalía, esta audición estás escoitando ahora mismo tamén en Bos Aires. Creo que foi María Zembrano quen dixo que Galicia tiene unha riqueza ilimitada de lirismo. Fai pouco tempo a académica da Real Academia Galega, Chus Pato, foi Premio Nacional de Poesía 2025 que otorgou o ministro de Cruz. Chus é unha poetisa considerada como unha das máis audaces poetas contemporáneas. Ti eres moito máis xoven que ela, claro. Pero notase nos poemas a diferencia da idade? Claro, sí, eu penso que evidentemente para ben sí que hai unha madurez evidente, pois, por exemplo, no caso de Chus Pato, no caso de Olga Novo, no caso de Yolanda Castaño, se lemos digo por citar precisamente 3 premios nacionais. E o noso Ismael Ramos tamén, non? Que admiro moito. Sí, o Pilar Pallarés, quero dicir, son persoas, mulleres, poetas de distintas xeracións, pero bueno, de certa idade, sobre todo Yolanda e Olga Novo irrumpiron no panorama galego nos 90, establecendo unha gran diferenza, non? Un peto na mesa, digamos, non? Xunto con outras poetas mulleres galegas que empezaron a abrir novas temáticas e novos camiños, pero é verdade que si imos lendo ao longo da súa trayectoria os seus primeiros libros e os seus libros máis recentes, igual que pasa exactamente igual que con Chus Pato, pois sí que vemos unha evolución evidente. Ao final, a trayectoria das artistas, das poetas, por suposto, que para min o traballo poético evidentemente un traballo artístico, que vai máis alá moitas veces tamén da propia palabra, pois que defínese pola súa trayectoria, non? E esa evolución a que fai a artista. Entón, para min é imprescindible ver esa evolución, apreciala e sobre todo, pois sí, olela, pois ver, apreciar esas diferencias tamén construtivas tanto no plano formal como de contido, non? Si eu vexo pois diferencias evidentes marcadas pola idade, pola xeración, polas experiencias e por moitas circunstancias que rodean as poetas, non? E pois para min é unha sorte, un luxo formar parte, pois compartir tempo, espazo con estas 3 poetas e con moitas outras que admiro, non? O sistema literario de algún xeito. Claro. E crees importante, como ves ese Centro Cultural Espiral Maior que fundou o noso querido amigo Miguel Anxo Fernandbello para a xente xoven, sobre todo? Pois a verdade é que está a ser un revulsivo imprescindible aquí na cultura bergantiñán. Tivemos unha gran sorte que o amigo, tamén un amigo meu e moi querido Miguel Anxo, pois tivese a ben establecer aquí unha sede que, xa digo, está actuando así como impulsora de moitas voces novas, de moitos proxectos novos, tanto nas artes plásticas tamén, porque ten un pequeno espazo expositivo, como literarias, non? Voces que ao mellor, pois, que falaba antes, non? Como as oportunidades a veces pois locais son o primeiro paso para emprender pois unha carreira literaria. Eu creo que sobre todo estes espazos tamén, Espiral Maior ao final chamase, é un espazo que se define como foro, non? Ese foro de conversa pois resulta imprescindible para compartir conversa alrededor da arte, que eu percibo como algo tamén fundamental, non? Para a artista alimentarse desa creación, non? E dese compartir, desa comunidade. Rosalía, como se leva o acordeón coa poesía? Pois, con moito traballo e moitos pedais de loop que me acompañan, non? Porque, digamos que eu sempre tiven esa vontade de mesturar música e poesía, desde o primeiro libro, desde Enclave de Sol no 2009, pero é verdade que nese Enclave de Sol no 2009 pois, eran outros músicos os que me acompañaban, e despois, a medida que foi avanzando o tempo, pois fixen algunha incursión así de mesturar ambas linguaxes, pero foi agora máis recentemente, pois cando xa o experimentar con pois opcións máis electrónicas, digitais, me permitían conxugar millor pois as dúas facetas, non? Establecer tempos e capas de grabación que me permiten en directo pois digamos, sí, establecer como diferentes códigos
no que convivan a palabra e a música. E para min, de algún xeito, son indisolubles. Antes falaba da poesía galego-portuguesa medieval, na que prácticamente non se concibía a palabra sen a música, non? Entón eu creo que isto é moi novo e moi bello ao mesmo tempo, non? Máxicamente novo, eternamente bello, non? Que diría algo así, parafraseando máis ou menos a Manuel María, non? Rosalía, dicen por aí e por aquí que non hai galego que non teña un familiar en América. É o teu caso? Remotamente penso que sí, porque ainda onte así nunha conversa coa miña nai citou a alguén que eu xa non convivín nin tiven presente, pero sí que é é inevitable, non, a historia de todas as galegas vinculadas con esa emigración ao outro lado do Atlántico. Sí, onte contaba a miña nai a historia de algunha familiar que decidira emigrar. Eu a verdade é que xa... bueno, e por parte do meu pai tamén, sí, claro, estaba pensando agora que por parte do meu pai sí que teño algúns familiares. Eu xa non convivín prácticamente con eles e con elas, pero sí que teño familiares, pois tíos avós e así, primos do meu pai, e algunha tía aboa tamén, que andiveron por esas terras, ou seja, que sí que, vamos, eso é casi vai no noso ADN, non, da historia deste paisiño, non, que medrou as dúas beiras do Atlántico, igual que a propia literatura, non? Rosalía, cando pensa en solucionar o problema da Pedra da Valar? Pois eso é unha boa pregunta. Ali está a pedra, eu creo que agora pois ten difícil reconstrucción. Eu tive a enorme fortuna de medrar abalando a pedra durante toda a miña infancia, adolescencia e mocidade, porque cando rompeu xa pasaba dos 20 bastante. Pero agora veselle difícil solución, porque bueno, si, Senaco está arriba, non sei como se vai xestionar, pero bueno, queda dentro de nós ese recordo dese ritmo e esa pedra máxica, non? Non sei se deixalo así no imaginario colectivo como un posible milagre que pode acontecer algún día de que se repare, pero bueno, por agora a verdade é que non ten viso. Sigue existindo a maxia e a forza telúrica, eso si o podo asegurar, nese lugar do mundo no que medrei e ao que continuo indo sempre, non, a procurar esa raíz tan necesaria. Rosalía, facémoste particular correo para que lle leves un abrazo moi forte a Miguel Anxo Fernandbello da nosa parte. E ti, bueno, recibo cariño de sempre en Galicia, dos galegos que estamos en América e que de aquí máis 17 libros tes, non? Sí, máis ou menos, entre os individuais e algún colectivo, sí, por aí andan. Caramba, capaz que algún día pasas adiante a Lope de Vega. Bueno, entre os amores e as crisis existenciais, igual que Lope de Vega, e a obsesión pola palabra e polo teatro, eso sí que comparto. Admiro moito, a verdade, a poesía e o teatro do século de ouro, nomeadamente de Castelán e nomeadamente de Lope de Vega. A verdade é que sí que é algo que estive a piques de feito de facer a tese, estive nun grupo de investigación vinculado ao teatro do século de ouro, ou seja que para min é, bueno, pues é un referente, claro, lógicamente. Claro. Rosalía, como está o tempo en Galicia? Chove e hai néboa, está un tempo típicamente do outono galego. Moitísimas gracias, Rosalía, pola túa presencia. Un abrazo moi grande de todos nós. A ver se algún día te temos sentada en esta mesa de traballo, aquí sempre en Galicia. Pois oxalá, a verdade é que estou moi agradecida de manter esta conversa a través das ondas radiofónicas, pero tamén das ondas dese Atlántico que nos separa, pero que tamén nos une. Ou seja, que moitas gracias a vos, un placer enorme, e parabéns por este programa sempre en Galiza, e eternamente agradecida. Bueno, e como estamos falando de poetas, para ti, Rosalía, vamos a pasar este tema musical de Amancio Prado, Campanas de Bastavales. Campanas de Bastavales, cando vos ollo tocar,
morrome de soidade. Cando vos ollo tocar campaniñas, campaniñas, cando vos ollo tocar campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos ollo, penso que por min chamades. Cando de lonxe vos ollo, penso que por min chamades. E das entrañas me dollo. Dollome de dor ferida cantes tiña vida inteira. Dollome de dor ferida cantes tiña vida inteira. E hoxe teño media vida. Solo media me deixaron, os que dalo me trouxeron. Solo media me deixaron, os que dalo me trouxeron. Os que dalo me roubaron. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños. Uns toliños amores. Cos amores xa fuxiron, as soidades viñeron. Cos amores xa fuxiron, as soidades viñeron. De pena me consumido. Campanas de Bastavales, cando vos ollo tocar, morrome de soidades. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Últimas noticias que nos chegan dende Galicia. 5 científicos reciben as medallas de investigación. A Real Academia Galega de Ciencias recoñece coas medallas de investigación a 5 científicos galegos das Universidades de Santiago de Compostela e Vigo e do Consello Superior de Investigacións Científicas. Trátase do experto en patoloxía de organismos mariños Antonio Figueras, o economista Santiago Lago, o enxeñeiro Pedro Arias, o catedrático en Ciencias da Computación e Intelixencia Artificial Alberto Bugarín e o químico Diego Peña. Esta distinción valora as trayectorias singulares e consolidadas en investigación desenvoltas en Galicia, ademais de fomentar a promoción da ciencia e a tecnoloxía galegas para tratar de difundir á sociedade o aprecio polos valores científicos. A entrega das medallas terá lugar no acto académico da celebración do Día da Ciencia en Galicia o vindeiro 8 de outubro, pasado mañá, martes, no Paraninfo da Universidade de Santiago. Creo que se refire a zanfona, un instrumento para construir unha identidade. Así é, no documental titulado Na procura do son perdido, a zanfona, memoria da transición,
que o Consello da Cultura Galega presentou no Museo de Belas Artes da Coruña, Xosé Luís Rivas Cruz, Mini, explica como foron os seus primeiros encontros coa zanfona, un instrumento que coñecían polo labor pioneiro de recuperación que fixera Faustino Santalices décadas antes. A zanfona, un instrumento aparentemente perdido para o folclore popular, volveuse incorporar coincidindo coa recuperación da identidade galega durante a transición democrática e os primeiros anos da autonomía. Esta é a historia contada neste documental dirixido por Ramón Piñeiro Almuíña e conducido por María Xosé Porteiro. Valiosas voces da música tradicional galega van detallando os seus encontros coa zanfona. Bueno, as ciudades galegas non crecen. Dobre de defuncións que de nacementos no ano 2023. E hai ben tempo que falamos xa disto, do envellecemento da poboación. A situación poboacional no rural está complicada debido, entre outras cousas, ao envellecemento da súa poboación. En contra do que podería pensarse, a situación nas 7 grandes cidades galegas non é máis alentadora. Que bárbaro. A maior parte delas, nos últimos 5 anos, comezaron a perder poboación, algo que innegablemente se debe ao inferior número de nacementos en relación co importante número de mortes que se rexistra cada ano. Vigo é a cidade con peor saldo vexetativo. Ourense non ten un saldo positivo dende o ano 2000, mentres que en Santiago o maior número de nacementos data de 1976. Fíxate ti, máis de 50 anos. A cousa segue igual. Bueno, recuperan a figura do matemático lalinense José Rodríguez. Sí, un libro editado pola Real Academia Galega de Ciencias coa colaboración do Consello da Cultura Galega recupera a figura de José Rodríguez, un matemático sublime que viviu entre finais do século XVIII e principios do XIX e que se converteu nun dos científicos máis recoñecidos da súa época, con logros como confirmar, grazas aos seus cálculos, a teoría de Isaac Newton que a Terra é achatada polos polos. Con motivo do seu nomeamento como científico do ano 2024, o libro repasa a vida e traxectoria do científico nado no municipio pontevedrés de Lalín en 1770 e falecido aos 53 anos de idade en Santiago, onde cursou os seus estudos e desempeñou a súa carreira como profesor universitario. E temos unha nova tamén que nos fixo chegar Xan Leira e que di que o seu filme sobre el viejo Pancho foi presentado en varias comarcas de Lugo durante o mes de setembro. Mira, o filme chámase O vello Pancho de Ribadeo ao Plata. E foi presentado en Ribadeo, en Barreiros, Taboada, Viveiro e Lourenzá. Ou seja que recorreu varias comarcas, posiblemente a fins deste mes de outubro sexa presentado na mesma Deputación de Lugo. Que ben, que ben. Bueno, pois, en raíz desa noticia tan importante, vamos a poñer unha foliada. Non, mira, temos que compartir outras novedades. Bueno, non, sí, imos a foliada, imos a foliada. Aldea de Caramales, aldea que todo tiene. Aldea de Caramales, aldea que todo tiene. Boas nazas, boas peras, e boas mozas tamén, e boas mozas tamén, ai la lelo, ai la la la, dame Carmela, o pico pequeno, non xo do queiriño, teño temelo, si non modas Carmela xa non te quero. Carmela pegou un chimpo na carballera da baixo. Carmela pegou un chimpo na carballera da baixo. Porque lle picaba un toxo que levaba no refaixo, que levaba no refaixo. Ai la lelo, ai la la la, dame Carmela, un pico pequeño, non xo dou queiriño, teño temelo,
teño medo, si non o das canela xa non te quero. Marín temos mariñeiro, tamén o ten Estivela. Marín temos mariñeiro, tamén o ten Estivela. Que traen cantiños dos homes, as mozas de Pontevedra, as mozas de Pontevedra. Ai la lelo, ai la la la, dame canela, un pico pequeno, troncho pequeniño, teño medo, teño medo, teño medo, si non o das canela xa non te quero. Bueno, agora vamos cas novas, vamos pola colectividade primeiro, sí, ¿no? Imos pola colectividade. A convocatoria aos premios Xuventude Crea 2024 están abertas para rapaces entre 16 e 30 anos, coa finalidade de fomentar a actividade creadora. Poderán presentar obras en distintas especialidades: artes plásticas, arte urbano, cómic, cocina, creación de contidos, creación de videoxogos, danza moderna, deseño de xoias, DJ, fotografía, moda, música, novela curta, poesía, teatro e videocreación. O prazo de presentación vence esta semana, o día 10 de outubro, o vindeiro xoves. Poden presentarse por vía electrónica a través da Delegación da Xunta de Galicia en Montevideo ou no Consulado. E logo temos as novas do patronato. Claro, claro. Hoxe, día 6, hoxe, ás 3:30 da tarde, o grupo de danza de Lorena Beco, a máis da nena. Profesora de danza do patronato, actuará no Cabildo, no marco deste fin de semana do patrimonio. Isto será hoxe, entón, ás 3:30 da tarde no Cabildo. A propósito de eso, Ana, o patronato vai a formar parte do, como sempre, no, do Patrimonio Nacional. Como é que se vai a abrir as portas? Vai participar con este grupo no Cabildo. O sábado 12, ás 4 da tarde, asamblea do grupo de viaxe do patronato. Quedan aínda algúns lugares, non moitos, pero aínda quedan lugares para formar parte deste grupo que está iniciando a actividade para viaxar a Galicia. Como ti sabes, teñen reunións unha vez por mes, polo menos, reunións para ir preparando esta viaxe que se vai preparando ao longo de 2 anos para viaxar a Galicia. Entón, a asamblea do grupo de viaxe do patronato será o sábado 12 ás 4 da tarde. E logo, o seguinte sábado 19, a última mostra de debuxos dos nenos da Escola Galicia para pais, nenos e amigos dos nenos, de primeiro e segundo ano da Escola Galicia. Eles xa escoitaron o conto na escola e logo fixeron os debuxos baseados no conto que escoitaron, e esta mostra de debuxos farase no patronato entón o sábado 19. E nada máis. Bueno, vamos a aclarar entonces que hoxe ás 3:30 da tarde. Exacto, no Cabildo. No Cabildo, hoxe ás 3:30 da tarde o grupo de danza do patronato que dirixe Lorena Beco actuará no Cabildo. Volvemos á música. Non se vin palla na eira, erba seca non a come.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 24002739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, ticais moitos dos nosos ointes descoñezan que o apelido García, antes de ser apelido, foi nome. Ata tuvemos un rei en Galicia e Portugal con ese nome, do noso rei García. Vamos a falar hoxe no noso curruncho. Para que saibas ti o apelido García, Claro. Importante que é. Pois sí, don García era o máis novo dos 5 fillos dos reis de Castela e León, que eran Fernando I e Sancha. Aínda que non está ben documentada a data do seu nacemento, se supón que naceu no ano 1041 ou 1042. Fixo estudos en Compostela, baixo a tutela do bispo Cresconio, que máis tarde foi un dos seus conselleiros. No ano 1063, o rei Fernando I decidiu repartir o seu reino entre os seus 3 fillos homes. Alfonso recibiu o reino de León, Sancho recibiu o reino de Castela e García tocoulle Galicia e o condado de Portugal. As fillas mulleres recibiron Elvira a cidade de Toro e Urraca recibiu Zamora. Cando falece o rei Fernando I en decembro de 1065, os fillos ocuparon cada un o territorio que lles correspondera. García foi coroado rei de Galicia en 1066, posiblemente no mes de xaneiro, xa que aparece firmando como rei nun documento datado no seguinte mes de febreiro. Foi breve o seu reinado, apenas 5 anos. O seu primeiro gran conflicto tivo lugar en 1071 e foi na batalla de Pedroso, no que se enfrontou cos nobles galegos ao mando de Nuño Méndez, conde de Portugal. Nuño Méndez morre nese encontro. Aínda que García gaña a batalla de Pedroso, quedou debilitado. Poucos meses despois, seu irmán Sancho, que era rei de Castela, chegou co seu exército e tomou preso a García, sendo logo desterrado a Sevilla. Deste xeito, Sancho apoderouse pola forza do reino de Galicia. Pero Sancho morre un ano despois, en 1072. Entón García tentou recuperar o seu reino e volveu do desterro. Pero seu outro irmán Alfonso, rei de León, quixo tamén arrebatarlle Galicia. Cando García chegou, xa os nobles galegos recoñeceran a Alfonso VI como o seu rei, e García foi feito prisioneiro outra vez. Algúns nobles, como Rodrigo o Véquiz, saíron en defensa do rei García e levantouse en armas contra Alfonso VI, pero Alfonso logrou sofocalo e prendelo e logo quitoulle as súas terras. García permanece na cárcere cerca de 20 anos, ata que no ano 1090 enferma de gravidade. Ante tal situación, Alfonso manda que o liberen e o leven a León, pero García estaba moi enfermo xa e morreu. As súas irmáns, Elvira e Urraca, cumpriron co seu último desexo, ser soterrado xunto coas cadenas que ataban seus pés cando estaba preso. No seu sepulcro di: aquí yace el rey García de Portugal y Galicia, hijo del gran rey Fernando, que fue capturado por su hermano con engaño. Murió preso el 22 de marzo de 1090. Se será importante o apellido García, no. Don García, rey de Galicia. Bueno, música. Era Galicia un puro valo oco de densidade, verde fume morno,
Era Galicia a cheira máis espida, inerte néboa, sobrillo de lodo. Era Galicia, esguío vento agudo, encrequeñando en si todas as cousas. Era Galicia, un árbore lentamente ensumíndose un pouco a cada hora. Era Galicia, cega voz de terra sen venga, mudos ecos que nos moven. Era Galicia, un mar perfectamente denso, sen luz e con sabor a homes. Era Galicia, a patria do traballo de nunca terminar pola broa. Era Galicia, un home sin cabeza, era unha ver Galicia, esperanza angosta. Era Galicia, a patria do traballo de nunca terminar pola broa. Era Galicia, un home sin cabeza, era unha ver Galicia, esperanza angosta. Amigos do libro As crevas da memoria de Olga Rodríguez, lémoslle para vostedes un contiño moi bonito, A Virxen do Faro, di así. Esta é a historia dunha virxe que desembarcou nun monte preto de Niñóns, o Monte Faro. Cando desembarcou, quixeron atacala, pero nese lugar vivía un cazador que a tal ver acudiu na súa axuda e conseguiuno. Os atacantes fuxiron espavorecidos. A virxe agradeceu a axuda e botou a andar percorrendo o lugar. Fixo unha parada para descansar e nese mesmo sitio naceu unha fonte de auga clara e fresca. Logo, seguiu o seu camiño ata chegar ao cumio. En agradecemento da axuda recibida, Nosa Señora bendiciu o monte e a cantos a el foran por sempre. Andando o tempo, no lugar ergueuse unha capela na súa honra e un monolito que se ve desde moi lonxe. Hoxe en día, cada 8 de setembro celébrase unha romaría a que asisten moitos romeiros. A procesión sae da igrexa de Brantoas e chega á capela do Monte Faro. E para que se cumpra ben a lenda, a Virxe sobe soa, como acontecera aquela primeira vez, e baixa acompañada polos seus romeiros. Que bonito, non? Que bonito. A Virxe do Faro. Pois, haberá que ir. Habrá que ir a Virxe do Faro de camiño, ademais que queda de camiño a Muxía, e podemos ir as dúas virxes, a Virxen de Muxía máis a Virxen do Faro. Amigos, recordade que hoxe o grupo de baile de Lorena Beco vai estar ás 3:30 da tarde, o grupo de baile que dirixe Lorena Beco, o grupo de baile do patronato, verdad? Vai estar ás 3:30 da tarde bailando para todos nós no Cabildo, co gallo do Día do Patrimonio que celebra Uruguai no día de hoxe. E xa cho digo que eu vou a estar ali. Bueno, pois Ana vai a estar ali. Non sei se bailará ou non. Non. Non, para tanto non me dá. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo como sempre, ás 9 da mañán, aquí en CX12 Radio Oriental. Que sexan moi felices e a bailar con Lorena Beco. Ata o domingo. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.